Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Deputación de Pontevedra, a través dun novo aviso fitosanitario do persoal técnico da Estación Fitopatolóxica do Areiro, advirte de que as condicións meteorolóxicas rexistradas dende o pasado outono, especialmente a partir do mes de novembro, fan prever unha primavera complicada dende o punto de vista fitosanitario, con maior risco de aparición de determinados patóxenos e, en menor medida, de algunhas pragas de insectos. Durante este período predominou unha climatoloxía húmida e pouco fría, que impediu ou dificultou a realización en condicións óptimas de moitas das intervencións agronómicas propias desta época, como as podas, as correccións para mellorar as propiedades do solo ou as sementeiras temperás. Co cambio de tempo que se agarda para a segunda quincena deste mes, moitos solos non están preparados de inmediato para o traballo agrícola, tanto pola presenza de auga como pola necesidade de recuperar o estado físico axeitado do solo. Nas especies leñosas, como o viñedo, as condicións dominantes dende o outono favoreceron tamén a presenza de Armillaria melea, fungo causante da podremia branca das raíces e do colo en viña e noutras especies leñosas. Ademais da eliminación e destrución dos pés afectados, é conveniente mellorar a drenaxe do terreo e, cando sexa posible, empregar fungos beneficiosos como Tricoderma spp para limitar o seu avance. Por último, o persoal técnico de Areiro lembra que tras períodos prolongados de chuvia, o risco de caída ou rotura das árbores non remata cando deixa de chover. A saturación dos solos reduce a ancoraxe das raíces, que ademais se atopan asfixiadas por falta de oxígeno, mentres aumenta o peso da madeira húmida. Esta combinación incrementa o risco de colapso mesmo en episodios de mellora do tempo. Por iso, en liñas xerais, recomendan manter unha vixilancia constante das plantacións, adaptar as intervencións ás condicións reais do terreo e aproveitar os períodos de tempo seco para realizar actuacións preventivas que permitan reducir os riscos fitosanitarios na próxima primavera.
Avanzan os trámites para que a planta de compostaxe de Martín Codax sexa unha realidade. Aínda que o prazo inicial era marzo de 2025, dende a Deputación de Pontevedra, que subvenciona o proxecto, concedeuse unha ampliación para poder executar a iniciativa. Un proxecto subvencionado pola Diputación con 600.000 euros, dun total de 900.000 euros, donde, con meses atrás, xa habemos concedido prórrogas aos promotores, a Martín Codax e Terras do Pazo. Esta é unha planta que se vai a ubicar en Perredondo, no concello de Meis, onde teñen eles a finca experimental. O proxecto xa conta co visto bo medioambiental. Na súa resolución, a Consellería de Medio Ambiente non prevé que a instalación teña impactos significativos sobre a contorna se cumpren os condicionantes fixados no informe ambiental e na documentación avaliada. E aquí, unha vez que ten o ok de medio ambiente, de que ten todo o que ten que ver cas licencias que vai a dar o Concello de Meis, é cando hai que deseñar entre Xunta e Diputación o que ten que ver co plan de explotación, onde os técnicos teñen que elaborar e deseñar ese plan de explotación, que é o seguinte paso. Xa hai unhas previas que permite a saber hacia onde se vai a ir, e logo, unha vez que este eso, pues, iniciar todo o proceso de construción, onde se prevé, esperemos, que sexa unha realidade no ano 2026. A instalación de Perredondo xestionará os restos agrícolas e de poda producidos por Martín Codax, pero tamén os biorresiduos dos concellos do Salnés, cunha capacidade de 3.357 toneladas anuais. Deste xeito evitará que os municipios e a Deputación teñan que construir e xestionar esas plantas comarcais de compostaxe e evita grandes desplazamentos. Ademais, o prezo proposto é menos que o ofertado o ano pasado por Sogama, de 51,40 euros por tonelada. Segundo a Deputación, Martín Codax ofertou facer o tratamento por 45 euros. É un proxecto que, xa digo, vai a permitir pechar o ciclo de economía circular, que vai dar cobertura aos concellos nos que se asentan e outros posibles residuos que poden acoller de outras actividades. A instalación deberá estar operativa en marzo de 2027. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A Consellería do Medio Rural e as organizacións profesionais agrarias alcanzaron xa un acordo de consenso sobre a nova proposta da política agraria común posterior a 2028. Un acordo que se traballou no marco da Comisión de Traballo Específica reunida o pasado 26 de xaneiro e que agora se someterá a aprobación final no próximo pleno do Consello Agrario Galego, que se celebrará o vindeiro día 20. Este foi o principal asunto tratado na reunión que mantiveron a conselleira María José Gómez e os responsables das organizacións profesionais agrarias, a SAGA, Unións Agrarias e o Sindicato Labrego Galego. Na reunión avanzouse nesta fronte común dende Galicia en defensa dos intereses dos gandeiros e agricultores galegos. O documento, unha vez aprobado polo Consello Agrario, remitirase ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación e as instancias comunitarias por contemplar peticións para ambas institucións. No acordo se contemplan as principais reivindicacións que viña facendo a Xunta de Galicia dende que se coñeceu a proposta da Comisión Europea para a futura PAC, recursos suficientes e fondos diferenciados, blindando a actual arquitectura na que non só se inclúen as axudas directas, senón tamén os fondos pro desenvolvemento rural. O documento de consenso inclúe o rexeitamento explícito a ese recorte orzamentario para Galicia de polo menos un 22%, o que se traduce en ao redor de 80 millóns de euros anuais, e o novo modelo por estar máis centralizado nos Estados
Estados membros e rexións, deixando en mans dos seus gobernos a cantidade de fondos e a porcentaxe de cofinanciamento destinados ás axudas da PAC. Tamén se lles exixe ao Goberno Central que as melloras propostas pola Comisión Europea, o Obxectivo Rural e o anticipo da revisión intermedia sexan implantadas en España polo importe máximo que estas supoñen. A semade, tendo en conta a posible entrada en vigor do acordo UE-Mercosur, na xuntanza abordouse a posibilidade de elaborar unha declaración conxunta de respaldo a unha aplicación práctica reforzada do tratado, incluindo unha serie de garantías máis específicas a poñer en marcha pola Unión Europea, o Ministerio e o propio Goberno galego, a maiores das cláusulas de salvagarda que xa contempla o propio acordo. A Saga e Unións Agrarias xa manifestaron durante a reunión a súa vontade de elaborar esta proposta de mecanismos prácticos de aplicación das cláusulas de salvagarda para posteriormente asinar este documento. Así mesmo, a conselleira lembrou que por parte do Goberno autonómico xa se lanzou un paquete de medidas a curto e medio prazo para defender os agricultores e gandeiros diante deste novo escenario de comercio internacional. Entre as iniciativas máis destacadas contémplase unha petición de reforzo de controis de fronteira ao Goberno central, un incremento de indicativos de calidade galegos protegidos no acordo, o desenvolvemento dun plan de control específico en Galicia sobre os produtos importados, a posta en marcha do Observatorio de Prezos e o reforzo da estrategia de promoción dos produtos galegos, así como un impulso das exportacións, entre outras medidas. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Rías Baixas é un dos destinos ineludibles para os estudantes do Basque Culinary Center, que xa suma a súa 14ª visita a esta denominación de orixe galega. Así, cada ano e dende a primeira promoción realizan unha viaxe de estudos hasta a zona vitivinícola atlántica. O propósito desta viaxe é o goce dende o punto de vista académico-científico e tamén lúdico, a través das visitas e as catas da man dos propios adegueiros. Deste xeito, percorreron de sur a norte o territorio vitivinícola de Rías Baixas 55 alumnos do segundo curso de Gastronomía e Artes Culinarias, acompañados de 4 docentes, entre os que se atopaba o coordinador da viaxe, Miquel Ceberio, xa habitual nesta cita. Coñecer en primeira persoa o universo da denominación de orixe Rías Baixas, coas súas variedades autóctonas, o minifundio, o sistema de emparrado, centrou o ir e vir dos estudantes. 2 intensos días dedicou o grupo de universitarios a percorrer as subzonas de Condado de Tea, o Rosal e o Salnés. Descubrir as súas peculiaridades foi un dos labores das súas visitas a 8 adegas de Rías Baixas, onde ademais puideron degustar e descubrir o proceso de elaboración das diferentes tipoloxías de viños da denominación. Miquel Ceberio, que admite que en todos estes anos e en cada visita aprende algo novo, destaca que levan moitos anos sendo testemuñas presenciais da evolución da de Rías Baixas. Estes días profundaron no coñecemento, notando e asimilando os moitos cambios que se produciron nas súas adegas a todos os niveis, dedicando tempo a cata dos diferentes viños acollidos, non só brancos, senón tamén tinto. Ademais, tiveron a oportunidade de coñecer de primeira man os segredos mellor gardados da Ría da Arousa durante unha visita a unha batea, guiados polo persoal da DOP Mexillón de Galicia, que lles explicou o detalle o traballo que realiza este sector tan importante na comunidade xunto co seu Consello Regulador. E seguiron fieis á cita con Mariscos Laureano, onde unha vez máis os estudantes se empaparon, sobre todo o referente ao marisco galego. Unha formación en vivo complementada coa experiencia culinaria local durante os descansos nas diferentes comidas. O alumnado do Basque Culinary Center caracterízase por proceder de lugares moi diversos. Novamente este ano acudiron estudantes de países latinoamericanos como México, así como alumnado procedente de países europeos.
Este mércores conmemorouse o Día da Muller e a Nena na Ciencia. En Pontevedra celebrouse un acto na Misión Biolóxica de Galicia, onde se puxo en valor o papel imprescindible das investigadoras no avance do coñecemento e no progreso social. Entre elas, Carmen Martínez, xefa do Grupo de Viticultura Oliveira e Rosa. Nel participou o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, reivindicou que a ciencia precisa máis mulleres, máis referentes e máis liderado feminino para ser unha ciencia mellor e máis xusta. Destacou tamén o traballo da Misión Biolóxica de Galicia e do CSIC. Neste sentido, agradeceu o compromiso da delegada do CSIC en Galicia, Carmen González Sotelo, e puxo en valor o traballo científico da Misión Biolóxica de Galicia como centro de referencia na nosa comunidade. A pesar de que se ha avanzado mucho, hemos tenido que luchar mucho las mujeres por estar en las posiciones que estamos ahora. Así que de alguna manera yo agradezco este empeño que continúa y que es necesario. Vemos aquí científicas mulleres que son absolutamente admirables, pero é que necesitamos tamén seguir empuxando e seguir empurrando para que as nosas nenas, as nosas fillas, as nosas adolescentes se decanten por esta parte ou por esta rama do que é a investigación. E para iso temos absolutamente un exemplo claro e uns referentes aquí no CSIC. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.